Olá, bom dia. Antes de máis, obrigado á equipa da Florestas PT por esta oportunidade. Pedíranme para falar sobre historia da ciencia nas florestas de Portugal e non vou falar moito de laboratorios, non vou falar moito de cientistas, mas acho que vou falar bastante de coñecimento. É verdade que non vai ser sempre coñecimento científico, mas vai ser un coñecimento de varios tipos de persoas moito diferentes que traballan con alguma proximidade con as florestas e que merece de alguma maneira que nos teñamos en conta a súa participación no coñecimento portugués. Vou falar sobre todo dun século, máis ou menos, que vai entre 1860 e 1974, que eu quase podría dizer que poderíamos chamar do século silvícola, porque de alguma maneira há unha profesión, os silvicultores, que durante este século tiveron quase un monopolio no referido con a responsabilidade da xestión florestal. Eles para já conseguiron captar a atención do propietario florestal máis importante, que era e continúa a ser o Estado, e durante un século foron quase a única profesión con formación universitaria científica que controlou o tema da xestión florestal en Portugal. Nos últimos 30 anos deste período apareceron outras profesións como os arquitectos paisagistas ou os biólogos que comenzaron de alguma maneira a querer entrar nos dominios da silvicultura e tamén houve outra serie de profesións que quiseron tamén continuar a traballar e criar coñecimento con o tema da floresta. E cando falamos da floresta, eu sobre todo quero falar de persoas. Estamos a falar dunha altura en que já é difícil falar directamente cos protagonistas, só con aquelas persoas que traballaron na década de 60 e 70 do século XX ainda podemos ter un contacto directo. Vamos falar de persoas que já non son vivas, que están mortas, e depois, cando falamos destas persoas tamén é posible falarmos dos espazos onde foi criado este coñecimento e onde foi divulgado este coñecimento. E como é que nós podemos conseguir esta información? Cualquier historiador, a primeira solución sería procurar as fontes escritas, e cando falamos de fontes, entón temos de pensar na procura dos arquivos. Quais son os arquivos do coñecimento florestal? Mas non é unha solución fácil, porque o tema dos arquivos, no caso do Ministerio da Agricultura ou do Ministerio do Ambiente, non son arquivos especialmente fáceis de traballar, non há quase nunca inventarios dos fundos dos arquivos, as posibilidades do acceso aos arquivos para os investigadores é moito difícil tamén. Entón temos que arranjar unha segunda solución que sería a questão da memoria oral. A memoria oral quer dizer, vamos tentar falar con aquelas persoas dunha certa idade, sobre todo, que aínda coñeceron pessoalmente a década de 60, que sería a última etapa do noso tempo de estudo, e pronto, vamos falar con elas e vamos les preguntar como é que era traballar na floresta nos seus primeiros anos de vida profesional, e cando falamos con estas persoas tamén conseguimos outra coisa. Algúmas destas persoas, os enxeñeiros, os arquitectos, até poden ter deixado escritos sobre a súa experiencia profesional, mas depois há moitas outras persoas, como son os guardas florestais, como son os tiradores da cortiza, que nunca vão escrever unha liña, nunca vão publicar, e entón é un tipo de coñecimento moito máis frágil. É un tipo de coñecimento que non se transmite por escrito e é máis difícil de nós conservarmos para o futuro. E pronto, vou falar de varios tipos de coñecimento. Os dois primeiros vão ser un coñecimento máis universitario. Os dois segundos vão ser un coñecimento talvez máis humilde, porque son persoas que non tiveron a sorte de estudar na universidade. Mas depois tamén quero falar dun coñecimento secar máis comercial. Podemos falar dos empresarios, podemos falar dos propietarios florestais, que son persoas que teñen unha relación moito directa con a xestión florestal e que moitas veces non pensamos na cuantidade de información que les conseguen controlar e conseguen transmitir. O primeiro caso é o caso da silvicultura. A silvicultura en Portugal ten un nacimento moito concreto, que sería a viaxe do Barros Gómez a Alemanha nos primeiros anos da década de 1860. O Barros Gómez pasa 2-3 anos na Alemanha, regresa
e durante unha década vai acontecer unha especie de proceso de sedución en que o Bernardino Barros Gómez vai facer unha serie de estudos para o Ministerio de Obras Públicas e finalmente, depois dunha década, vai conseguir convencer as persoas do goberno para eles criaren un servizo florestal moderno. 30 anos depois, acontece a criación pela primeira vez do Ministerio da Agricultura e isto é un crecimento moito forte nos primeiros anos da República dentro do Estado e a criación do Ministerio permite tamén a criación de varias direccións gerais novas, entre as quais vamos encontrar os servizos florestais e acuícolas. 20 anos depois acontece unha coisa moito interesante, que será, pela primeira vez, unha muller, estudante do ISA, escolle silvicultura e vai entrar a traballar para o Estado. Temos a Natalina, que será a primeira silvicultura de Portugal. E a geración da Natalina é importante porque van traballar pela primeira vez asuntos moito importantes para nós, como serán os fogos florestais ou como serán a criación de parques nacionais e de parques naturais. Eu acho que esta imagen da Mata Nacional do Valado, unha cartografía manuscrita do Bernardino Barros Gómez, nos fala moito directamente do que era no século XIX ser un enxeñeiro silvicultor, o que hoxe coñecemos como enxeñeiro florestal. E para o Barros Gómez era moito importante a questão da ciencia, das matemáticas, da geometría, da trigonometría e, sobretudo, da precisão nos cálculos. O Barros Gómez foi o primeiro que fez un cálculo moito exacto da superficie do Piñal do Rei, en Leiría, na Mariña Grande, e para o Barros Gómez era moito importante perceber os inventarios florestais, quer dizer, quanto volumen, quantos metros cúbicos de madeira tiñan aquelas matas nacionais, así sermos capaces de calcular quanta madeira podíamos cortar todos os anos para conseguir o quê? Para conseguir unha produción que hoxe chamaríamos de sustentável, está ben? Já no século XIX já temos técnicos portugueses a ter un pensamento moito preocupado con o que hoxe falaríamos como a questão da sustentabilidade. Na década de 30 acontece outra coisa moito interesante. Un agrónomo formado no Instituto Superior de Agronomía, igual da mesma maneira que os silvicultores, faz outra viaxen de estudo na Alemanha, nunha escola de arquitectura da paisaxe en Berlín, regresa e acaba por acontecer a criación dunha nova profesión en Portugal. Ele consegue criar pouco depois o curso libre de arquitectura da paisaxe no instituto e aparece pouco a pouco unha primeira geración de arquitectos da paisaxe portugueses que vão se ver obrigados a criar un novo campo profesional. Porque é importante pensar que cando o Caldeira Cabral regresa a Portugal, infelizmente para ele já era tarde para ser o responsável da criação do Parque Florestal do Monsanto, en Lisboa, e pronto, non conseguem ficar con ese tipo de responsabilidade, a criação de grandes parques urbanos, mas os primeiros alumnos do Caldeira Cabral, por exemplo, o máis famoso, o Gonzalo Ribeiro Teles, na década de 50 vão entrar a traballar na Cámara Municipal de Lisboa. E pouco depois, 20 anos depois, novos colegas un pouco máis novos do que o Gonzalo, por exemplo, o Fernando Santos Pessoa, van comenzar a falar de conceitos novos para o país, como é a questão dos parques naturais. Da mesma maneira que o Barros Gómez tiña tentado trazer a Portugal unha nova modernidade, no sentido de unha nova profesión moito científica, o Caldeira Cabral traz máis unha nova modernidade, de novo importada da Alemanha, mas neste caso moito interesante porque non é unha modernidade tan científica, é o contrario, é unha modernidade máis preocupada con questões moito subjectivas como podría ser a cultura ou como podría ser a beleza. Então, esta nova geração de técnicos máis formados nun coñecimento subjectivo e na criação de espaços de lazer, como pode ser os espaços verdes do bairro de Alvalade, en Lisboa, pronto, vão ter que conquistar novos terrenos profissionais e a Cámara de Lisboa é un espaço interesante porque vamos ver quase un conflicto, quase unha rivalidade entre os silvicultores responsáveis do Parque do Monsanto
e os arquitectos responsáveis dos espazos verdes do bairro de Alvalade ou anos depois do Jardim da Gulbenkian. Agora, vamos a ir un bocadiño da universidade e vamos a perceber quen que traballaba directamente para os silvicultores. E pronto, o traballo da silvicultura non sería nada do que acabou por ser sen a ajuda e sen a colaboración dos guardas florestais, primeiro da Administración Geral das Matas e máis tarde da Dirección Geral. E era unha colaboración moito importante porque na mesma denominación temos dúas coisas. Temos a guardería, a polícia florestal e temos o florestal, quer dizer, temos de alguma maneira peritos con alguma formación técnica. Mas para esta xeración e durante todo o século silvícola vai acontecer que os guardas florestais vão ser máis florestais do que guardas. Se calhar vai ser un pouco máis importante no traballo deles aquele apoio técnico aos superiores jerárquicos, os silvicultores, do que o facto de tiveren de traballar armados e ter de perseguir os delincuentes da floresta. É unha coisa importante porque o que aconteceu nos últimos 20 anos é o contrario. Os guardas deixaron de ter unha responsabilidade máis técnica e pasaron a ter unha relación máis directa con a Guarda Nacional Republicana, o que quer dizer que agora son moito máis unha polícia do que un técnico florestal. E a relación dos silvicultores e dos guardas é complexa e vamos ver, por exemplo, que durante varios momentos vamos ter un forte sentido paternal. Non? Os silvicultores non eran só os superiores dos guardas, aqueles guardas que vivían sozinhos con as familias nas casas dos guardas, os propios silvicultores vão ser os arquitectos moitas veces daquelas casas dos guardas, hoxe moitas veces abandonadas. Vão ser os arquitectos e vão ser também os profesores, vão ser os responsáveis das escolas de guardas, vão ser os escritores dos manuais de formación técnica para os guardas, que había manuais já desde a década de 20. Pronto, temos unha relación complexa entre as dúas profesións. E agora encontramos outra profesión que non teve para nada a mesma relación con a silvicultura, que son os tiradores de cortiza. Os tiradores de cortiza é un colectivo moito interesante porque aínda hoxe, en 2021, funcionan dunha maneira extremadamente parecida a como funcionaban no século XIX. Para já debemos pensar que as fábricas de cortiza grandes só chegan a Portugal na segunda metade do século XIX, que é realmente cando Portugal comeza a ser mesmo un país exportador de cortizas, e é importante perceber que unha parte dos primeiros operarios corticeiros de Portugal viñan directamente de outras regións con máis experiencia e máis historia corticeira. E un bon exemplo son moitos operarios da Cataluña que sabían traballar nas fábricas, sabían traballar no sobreiro e sabemos que se instalaron en grandes cuantidades, por exemplo, en varias freguesías do Concello de Évora, na Sarulla, por exemplo, e aínda hoxe, cando visitamos a Sarulla, podemos encontrar moitos apelidos cataláns naquelas familias e moitas persoas que aínda conseguen traballar a cortiza nas fábricas da Sarulla. Os colectivos dos tiradores é difícil facer a súa historia porque quase nunca ninguén escreve sobre eles ou se preocupa sobre eles. Há un momento excepcional, a partir de 1940, en que un dos novos organismos criados pelo Estado Novo, a Xunta Nacional da Cortiza, ten mesmo unha preocupación con os tiradores e até cría escolas de tiraxen. Quer dizer que os técnicos da Xunta eran responsáveis da formación dos tiradores en Portugal e até o ponto de que há un momento na década de 60 en que era prohibido unha persoa traballar como tirador se non tiña unha das licenzas emitidas pela Xunta Nacional. Infelizmente, aquele proxecto da Xunta desapareceu e desapareceron as escolas, desapareceron os formadores e hoxe nen sequer conseguimos perceber cuántos tiradores de cortiza traballan en Portugal todos os verões. Podemos preguntar ao Ministerio, podemos preguntar á Asociación dos Empresarios Corticeiros, ninguén sabe, nunca preguntaron e nunca fixeron aquela contaxe. Mas há unha grande diferenza entre os guardas, hoxe poderíamos talvez falar dos sapadores bombeiros, que traballan para o Estado,
sen formación universitaria e os tiradores que traballan para o montado sen formación universitaria. Os sapadores, se calhar, poden gañar 650 euros por mes e os tiradores, se calhar, poden gañar até 150 euros por día. Entón, estamos a falar de persoas que traballan na floresta directamente con as árbores, no frío, no calor, mas aqueles que traballaron para a hierarquía florestal ten condicións de vida bastante precarias e aqueles que traballan directamente para o propietario florestal ou para o empresario corticeiro, é verdade que son só 2 meses por ano, mas as súas condicións de ordenados e de traballo son moito mellores. Non quer dizer que seja un colectivo máis justo, porque son moitos ciumentos das súas regalías, o que faz, por exemplo, que no Alentejo, no mesmo Alentejo, onde vemos moitos estranxeiros hoxe traballar na agricultura intensiva, quase nunca vamos encontrar estranxeiros a traballar na cortiza, na tiraxen. E tamén non vamos encontrar mulleres, nos grupos sí, mas non vamos encontrar mulleres a traballar con o machado na mão, que son as funcións e os traballos que dan realmente aqueles ordenados superiores. E já para acabar, nos actores da floresta histórica, temos de falar máis dos propietarios florestais, porque para já Portugal é un dos países do mundo en que a proporción de floresta privada é maior. Na Europa é o maior país e un dos maiores do mundo, só igualado por outros países como Uruguai. Entón, é moito interesante perceber cual ten sido a relación entre os silvicultores, por exemplo, e os propietarios florestais. Para já podemos falar dos grandes propietarios do Alentejo e un dos silvicultores que máis se preocupou con aquela relación foi o Joaquim Vieira Natividade, que sempre teve moito cuidado en ter unha relación moito próxima con os agricultores e con os propietarios alentejanos, por exemplo. E non debemos esquecer que esta desproporción de floresta privada e floresta pública é un desequilibrio perigoso até o ponto de que vimos, depois da Revolución de Abril, que aconteceu unha reforma agraria. Había moita xente que non conseguía suportar aquele desequilibrio que aínda continúa hoxe. E depois o outro colectivo que eu acho moito importante son os industriais da fileira dos produtos florestais. E quais son as dúas grandes fileiras de Portugal? Aquelas dúas grandes fileiras que exportan moito fora do país. Son as cortizas, que já eran moito fortes no século XIX, e a partir da década de 1950 é a pasta de papel. Tamén? Mas a relación dos silvicultores con as dúas fileiras é moito diferente. Percebemos moito ben como ten sido unha relación moito próxima con a pasta de papel, e para iso só temos de ver un pouco a biografía do Ernesto Goes. O Ernesto Goes era un enxeñeiro florestal da Dirección Xeral que sabía moito, por exemplo, sobre temas como entomoloxía, mas há un momento na década de 50 que fica como o grande perito nacional con o tema do eucalipto, e a partir dese instante o Ernesto pasa a ter unha relación moito próxima, tanto con os propietarios como con as industrias. É quase o primeiro enxeñeiro florestal portugués que non depende tanto do Estado para a súa vida profesional, consegue ter unha boa relación con os clientes comerciais. Infelizmente, con as cortizas non aconteceu a mesma coisa. Os silvicultores teñen unha relación complexa con os tiradores da cortiza, unha relación afastada, e teñen unha relación tamén bastante afastada con os empresarios da cortiza. Tiñan e teñen. E digo iso porque, por exemplo, cando pensamos nos responsáveis das compras de materia prima das 3 ou 4 grandes empresas portuguesas de cortiza, non vemos prácticamente ningún enxeñeiro silvicultor. O empresario corticeiro prefere confiar esa parte moito importante do seu negocio a outras persoas. Ás veces son agrónomos, ás veces son persoas que traballaron sempre no campo e coñecen moito ben a materia prima, mas a silvicultura nunca conseguiu conquistar o mundo da industria corticeira. Agora podemos procurar elementos que son comuns ou que son diferentes en todos estes grupos de actores sociais. Mas eu acho que o ángulo do traballo florestal, do traballador florestal, é moito interesante para perceber a evolución da técnica e do que nós vamos considerando cual vai ser a modernidade na gestión florestal.
E para iso, por exemplo, é moito interesante perceber quais foron os grupos de actores onde elementos frágeis como foi o traballo feminino conseguiu pouco a pouco entrar. E vemos, por exemplo, que as mulleres já en 40 con a Natalina conseguen entrar pouco a pouco no mundo da silvicultura. Iso faz de Portugal un país pioneiro no sul de Europa, porque, por exemplo, na España só aconteceu na década de 70, mas as relacións son sempre complexas, como conseguimos ver con o exemplo dos tiradores de cortiza. E agora, para acabar esta presentación, quería falar de dois problemas ou dúas oportunidades. Podemos ser máis positivos. Infelizmente, os nosos peritos con formación universitaria, se callar por unha cuestión de fragilidade profesional, non conseguen ter a suficiente atención ou respeito pelos outros coñecimentos. E eu agora estamos nun proxecto a entrevistar moitos tiradores de cortiza tanto en Portugal como na España, e cando entrevistamos os dois lados, os tiradores e os enxeñeiros, percebemos a falta de entendimento entre os dois grupos e a falta de confianza, até o ponto de que moito do traballo feito por enxeñeiros florestais no referido a tiraxen é máis no sentido de querer criar unha máquina que seja capaz, de alguma maneira, de acabar con esta dependencia destos traballadores artesáns da floresta. O que é moito perigoso, porque se hoxe temos un tirador que consegue gañar 90 euros por día, o día de mañá, se finalmente aquela máquina chegar aos montados, vamos ter o que acontece na fruticultura intensiva, un pequeno operario que vai gañar 35 euros por día e con condicións de traballo moito piores. Entón, non há comunicación entre os dois grupos e, sobre todo, non há confianza. E outra coisa que eu acho moito importante, cando nós vemos con atención como é que son hoxe os currículos das licenciaturas de enxeñeiro florestal nas varias escolas do país, dá para perceber que o pouco espazo para allá das ciencias sociais. En Lisboa, por exemplo, no terceiro ano há un bocadiño de política florestal, no primeiro semestre do primeiro ano há un pouco de socioloxía, mas nun momento en que os alumnos acabaron de chegar á universidade, están moito perdidos, están pouco atentos. Entón, facemos a contaxen total dos créditos e a parte das ciencias sociais no crédito total é mínima. É mínima, mas, sobre todo, é inexistente cando já falamos de humanidades como historia, ou podría ser tamén filosofía. E digo filosofía porque eu agora estou a traballar no Departamento de Historia e Filosofía da Ciencia da Universidade de Lisboa, o que quer dizer que outras profesións, como, por exemplo, os biólogos ou os matemáticos, queren ter historia e filosofía na súa formación. Non é só os biólogos, os economistas, para eles é moito importante a historia da economía. E até dentro do Instituto de Agronomía, na arquitectura da paisaxe, é moito importante a historia da arte. Se callar os silvicultores non conseguiron nos últimos 80 anos aprender o suficiente daquele grupo novo formado pelo Caldeira Cabral, formado pelo Ribero Teles, que sabían que a historia e a cultura tiñan que ser elementos moito importantes nos peritos que van traballar nas florestas de Portugal. E depois iso faz con que outros proxectos que poderían ser importantes, como o Museo Nacional da Floresta da Mariña Grande, fican na legislación e acaban por non acontecer, e non acontecen porque tamén estamos a falar de grupos profesionais que non tiveron a formación que permitiría, talvez, ter unha maior sensibilidade co tema da historia e do patrimonio. E xa para acabar, cando nós estamos a estudar o que é a historia dunha floresta ou a historia dunha árbore, facilmente conseguimos perceber que acabaremos por escoller, talvez, aquelas especies máis rápidas o que dá un lucro en menos tempo e nunca conseguiremos ter aquelas coisas que, por exemplo, existen nas matas nacionais francesas, que serían florestas de carballo e florestas de carballo de produción, que van permitir, por exemplo, que con a madeira de carballo de França hoxe estamos a criar os viños portugueses.
e estamos a criar os viños portugueses con madeira da França porque non temos aquela madeira que poderíamos ter con as matas de Portugal. E moito obrigado.